Pois aconteceu que xa me imaxinaba que iba a acontecer onte durante o debate. A indignación dos deputados do Scottish National Party era palpable, evidente e totalmente entendible. A falta de respeto sobre os parlamentos de Escocia, Gales e Irlanda do Norte por parte do goberno de Theresa May e esa falta de tacto á hora de debatir emendas que afectan directamente as competencias dos parlamentos provocou o inevitable. Hoxe, durante as preguntas, o primeira ministra, o líder do Scottish National Party en Westminster, solicitou legislación urxente para solventar unha carencia de debate necesaria para preservar as competencias e respetar a legislación sobre devolución. O speaker non quixo aceptar unha petición entendible que facía Ian Blackford, o líder do Scottish National Party en Westminster, e terminou por penalizalo, por protestar, co cual todos os deputados do Scottish National Party marcharon da Cámara para facer ver claramente que a Escocia non se lle pode faltar o respeto do xeito que se lle está faltando. Falta ver que o que vai acontecer a continuación, pero de momento a polémica está servida e eu a estas alturas me imagino que Theresa May estarase tirando dos pelos por non ter feito caso as peticións que durante meses, casi 2 anos, a primeira ministra de Escocia, Nicola Sturgeon, leva facendo alto e claro. A Escocia hai que respetala.